Hola, somos Martín Rey e Mateo Garocho. de cuarto A e imos vos explicar como fixemos a nosa cabeceira para Bibliorrobiño. Primeiro, con un ordenador, buscamos no internet imaxes Nunha página que se chama Freepik. Freepik. Despois as descargamos e as guardamos. Logo montamos todas as imaxes e por último le escribimos Bibliorrobiño. Eliximos o formato das letras que nos apetecía. Quedou moi ben. Tamén fomos quitando o que non queríamos e o que queríamos das imaxes ata que quedou o que é a cabeceira. Tamén nos deron Unha mochila. Teñen dous marcapáxinas, Un lápiz. Un xogo chamado os Sontibres. e unha chapa. Sí? Gustou vos o regalo? Moitos. Sí? Bueno, pois moitas gracias por participar. E podedes dicir así unhas palabriñas para animar a xente a que participe nos próximos concursos de Bibliorrobiño? A nos deronnos estas mochilas, pero o que poden darvos a vos é moito máis. Participade, que é moi divertido, en equipo é mellor. O en individual. Grazas a todos.